Comezo a sesión extraordinaria do Pleno Municipal de Ribadavia da data 28 de novembro. Da data 27 de xuño de 2019. Data 27 de xuño de 2019. Damos, por tanto, comezo a sesión do desenvolvemento da orde do día e, en primeiro lugar, a aprobación se procede do borrador da acta da sesión constitutiva da Corporación celebrado o pasado 15 de xuño. A acta está en... Vale, está feita observación de engadir por imperativo legal na toma de presentar. Perfecto. Ben, unha vez feita a modificación, non sei se existe alguna outra proposta de modificación da acta. Non, damos por aprobada a acta por asentimento. Sí. De acordo. Pasamos ao seguinte punto do día, que é a proposta de periodicidade das sesións ordinarias do Pleno. Pero o señor secretario que lea a proposta. O que asigna al alcalde presidente do Concello de Ribadavia ten a honra de proponer ao Pleno que aclare o seguinte acordo sobre a periodicidade da súa sesión ordinaria. Que se celebren os 2 últimos xoves de cada mes, coa excepción do mes de agosto, ás 8 horas, tanto en horario de verán como de inverno, e sobre o día do día fose festivo, terá lugar no día hábil inmediatamente anterior. En Marrantes, o Pleno, con un superior criterio, acadará o acordo que estime máis facilitado. Moitas grazas, señor secretario. Esta cuestión foi tratada en xunta de portavoces, pero non sei se se quere debatir alguna cuestión en referencia á proposta de alcaldía. Nese caso, se é así, eu podo abrir un turno de palabra. Non sei se os grupos queren plantear alguna cuestión ao respecto deste punto. Ningún grupo ten interés en plantear ninguna cuestión ao respecto deste punto. O punto de proposta de periodicidade das sesións. De acordo. Ben, pues entonces entendo que queda aprobada por asentimento. Pasamos agora a proposta de creación e composición de comisións informativas permanentes. Pego ao señor secretario que lea a proposta. O que asigna al alcalde presidente do Concello de Ribadavia ten a honra de propoñer ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, constituir as seguintes comisións informativas permanentes, tendo en conta as grandes áreas nas que se envolve a actuación municipal. Comisión Especial de Contas, Informativa de Facenda, Promoción Económica de Vitivinícola e Obras. Comisión de Servicios Municipais, que incluye limpieza, abastecimiento, saneamiento, tráfico, cementerios, abastos, salud personal, medio rural e medio terrestre. Comisión de Política Social, Sanidad e Participación Ciudadana, que incluye igualdad de mujer. Comisión de Cultura e Turismo Trabalhista. Segundo, delegar a presidencia de ambitas comisiones informativas nos seguintes señores concelleiros e concelleiras, solicitando a súa ratificación para as comisións informativas correspondientes nas sesións constitutivas de obras. Comisión Especial de Contas, Informativa de Facenda, Promoción Económica de Vitivinícola e Obras, Dona María Luz Expósito Pérez. Comisión de Servicios Municipais, Medio Rural e Medio Ambiente, Don Miguel García Domínguez. Comisión de Política Social, Sanidad e Participación Ciudadana, Dona Clara Rodríguez Soto. Comisión de Cultura e Turismo e Termalismo, Dona Yolanda Benefón. Terceiro, que a composición de cada unha das comisións estea configurada seguinte así: 2 membros do Partido Popular, 2 do Partido Socialista Obrero Español, un do Ribeiro en Común, un do BNG, un voto ponderado por relativa representación diferente, Partido Popular 5, PSOE 4, Ribeiro en Común 3, BNG 1, coa posibilidade de que en caso de ausencia, calquera dos concelleiros integrantes do grupo poida sustituir a calquera dos adscritos á respectiva comisión informativa. Ben, moitas gracias, señor secretario. Esta cuestión foi tratada tamén en xunta de portavoces. En todo caso, se se quere abrir un turno de debate ao respecto desta cuestión, pois... Sí, temos unha, por eso digo, existe unha proposta tamén de Ribeiro en Común, pois entendo que se quere abrir un turno de debate a respecto desta cuestión, e se algún grupo pois quere facer uso da palabra. BNG, quere facer uso da palabra neste punto? Bueno, eu quería apuntar só aquí unha pequena cousiña, pero bueno, cando fale o portavoz da Ribeiro en Común, non sei se aquí a conto, eu cando ves aquí Comisión de Cultura e no Turismo e Formalismo, e no turismo me chama a atención, porque non sei se pode ser sobre turismo, porque no turismo non sei que ten máis que ver con relación relacionada con o tema de vinícola, bueno, con o sector vinícola que vemos, pero non sei, porque no turismo non só o turismo, que entendo que engloba máis aspectos, incluído en o turismo, Ben.
tivemos e en base á proposta que nos achegou a propia alcaldía. Non entramos na denominación das propias comisións, o que si entendemos ao respecto, entendendo que nos pode servir a priori o sistema de autoponderado que propone o goberno, pero nos entendemos que é máis proporcional e, sobre todo, é máis fiel a representación chegada das urnas a proposta que a Reunión Común fai, no sentido de que, cando fala no punto terceiro, de que a composición de cada unha das comisións estea configurado do seguinte xeito: 2 PP, 2 PSOE, 2 Reunión Común e un BNG. A nosa proposta é 3 PP, 2 PSOE, 2 Reunión Común e un BNG. Por suposto, mantendo a proporcionalidade, a ponderación que o goberno propón. Isto o que ten que ver coas comisións e ademais tendo en conta que esta proposta, dada o sistema de dietas, por así decirlo, da asistencia a comisións, apenas sustancial, por lo tanto non teria repercusión importante como podría ter en outras institucións onde estas dietas son moito maiores. Entón, nos parece unha proposta comedida e, sin embargo, máis fiel ao mandato cidadán das urnas. Despois, o noso escrito aborda máis cuestións que se tratarán no futuro. De acordo, gracias. Grupo Socialista. A nós só dixemos na propia xunta de portavoces, a nós a organización do Concello pois a fai o goberno, xa tenemos tempo de evaluar de logo se son boas ou son malas as decisións que se toman. En todo caso, non dista moito da proposición que houve durante todos estes anos e, por tanto, nos parece ben a proposta tanto das comisións informativas, que xa pasaremos os nosos representantes tamén cando sexa o momento, e con respecto á proposta que se fai, no tema das comisións informativas sí que xa dixemos tamén en xunta de portavoces, botamos un pouco en falta que a área de deportes, xa sabemos que independentemente de que haxa evidentemente o Consello Municipal de Deportes, pois sí que é verdade que podía darse conta máis do día a día que se fai na área deportiva, porque ao final é verdade que o Consello Municipal de Deportes, onde que se reúne con periodicidade, pois a veces é menor que as propias comisións. En todo caso, xa dixemos que se o alcalde, que neste caso toma ben, pois plantexar cando xa un tema importante unha comisión, pois nós podemos dar por e con respecto ao tema do que é o voto ponderado, de como está configurada a composición das comisións informativas en canto ao número de membros. Para nós está ben a proposta do grupo de goberno. Nós entendemos que corresponde perfectamente e, ademais, corresponde numéricamente co que hai ese no pleno e, por lo tanto, nós sabemos que as comisións informativas todos os que levamos tanto aquí, pois o que fan é despois ir ao pleno e refrendar un pouco as cuestións que ali levamos, pero en realidade non teñen unha cuestión de trascendente cando non se vota despois o nivel no pleno mesmo, por exemplo. Entón, nos parece ben e, por lo tanto, nós non temos nada que decir este respecto. Ben, gracias. Sí. Bueno, pues realmente nos creemos que a mellor proposta era a do voto ponderado, porque realmente é a que ingresa fielmente a realidade do plenario. En canto a aumentar o número de membros, pues realmente cando se vai un pouco menos no pleno, pues bueno, pues en vez de aumentaros, por eso disminuimos a 6. Que realmente, independentemente dos concelleiros que teña cada grupo, pues os votos van a valer por os concelleiros que ten. En canto ao deporte, pues habéis unha reunión de portavoces que en canto haxa algo relevante que traer, pues non hai que inconvite que o alcalde de contas nas reunións ordinarias das comisións.
eu creo que nos vamos a seguir ca nosa proposta. Ben, gracias. Non sei se alguén ten un segundo turno. Bueno, perdona, pues a que antes non me referían a este grupo convidado, pero bueno, efectivamente, o que dicen a lista, antes sempre foron un 7, creo que é a primeira vez que se fai o que se propone isto convidado, pero bueno, eu creo que pouco, despois en cuestión de pleno, pouco vai cambiar ou nada, non? Pero bueno, que tampouco nos parece ni o máis acertado. Río en común, que non son de todo. Nos fixemos unha proposta recitada e hai total coincidencia entre o grupo do PSOE e o grupo do goberno. Non temos moito máis que facer. A nosa proposta está registrada, proposta. Se é recitada, pues nada, entendemos que o é. Gracias. El Grupo Socialista, segundo turno. No. Ben, simplemente matizar, non é rexeitada ninguna proposta, podes entender tamén que o presentar unha proposta alternativa se está rexeitando a ter o grupo de goberno, pero neste caso non entendemos así. En todo caso, simplemente facer unha matización con o tema do turismo. É unha cuestión que foi unha aposta, ou é unha aposta que se quere trasladar de xeito simbólico dentro deste goberno, que entendemos que o turismo ten que ser un dos aspectos claves de desenvolvemento de Ribadavia neste mandato, e por eso queremos facer ese guiño na nomenclatura da comisión. Evidentemente, vai incluir a competencia de turismo global nesa comisión, pero queremos no nome destacar de xeito simbólico o feito do turismo, porque entendemos o mesmo xeito que significar ou sinalar o termalismo de xeito concreto tamén na nomenclatura da comisión, que tamén podía ser unha cuestión englobada dentro do propio concepto de turismo, pois que é unha cuestión simbólica e que nos entendimos que como líneas fundamentais da acción do goberno queremos destacar no nome da configuración da comisión. Entón, sin máis, vamos a pasar a votación da proposta original presentada polo grupo de goberno. Para calcular votos a favor, 5 votos a favor, votos en contra, non hai votos en contra, abstencións, 8 abstencións. Queda, por lo tanto, aprobada a proposta. Pasamos agora ao punto número 4 do orde do día, que é proposta de retribucións e indemnizacións dos corporativos. Recollo, señor secretario, que é a proposta. Faise a seguinte proposta de retribucións e indemnizacións dos cargos corporativos. Primeiro, os cargos con habitación común. En conformidade co artigo 75.1 da Lei Reguladora da Administración Local, o alcalde presidente do Concello, César Manuel Fernández Gil, desempeñará o seu cargo con habitación exclusiva, percibindo unha retribución de 1.881,39 euros brutas mensuais, 14 pagas, incrementándose anualmente de acordo co incremento do índice de precios ao consumo. Esta percepción será incompatible coas asignacións que no seu momento se fixarán para a totalidade dos membros da corporación por asistencias, indemnizacións ou outras compensacións, pero non as que deriven de gastos de viaxes ou desplazamento. B. De conformidade co artigo 75.1 da Lei Reguladora das Administracións Local, un conselleiro ou grupo de goberno que se determinará por resolución da alcaldía na que se dará contra o pleno, desempeñará o seu cargo con dedicación exclusiva, percibindo unha retribución de 1.098 euros brutos mensuais, 14 pagas, incrementándose anualmente de acordo co incremento do índice de precios ao consumo. Esta percepción será incompatible coas asignacións que no seu momento se fixarán para a totalidade dos membros da corporación por asistencias, indemnizacións ou outras compensacións, pero non as que deriven de gastos de viaxes ou de desplazamentos. Segundo, de conformidade co establecido no artigo 75.2 da Lei Reguladora da Administración Local, para o resto dos membros da corporación sen habitación primaria local, establecese o seguinte réxime de indemnizacións. Presidente de comisións informativas, por sesións celebrada, unha por mes, 100 euros. Por asistencia ao pleno ordinario, 75 euros. Por asistencia ao resto dos órganos colexiados, Xunta de Goberno Local, comisións informativas e xuntas de voceiros, 15 euros por cada asistencia, fixándose un máximo de 8 asistencias mensuales. Asignacións a grupos municipais, 18,03 euros mensuais para cada grupo e 6,01 euros mensuais por cada un dos membros integrantes do grupo. As cantidades asignadas non poderán adicarse o pago de remuneracións de persoal de calquera tipo ou servicio da corporación ou adquisicións de bens que se poden constituir activos fixos de carácter patrimonial. Debendo todos os grupos levar unha contabilidade específica da dotación concedida e porrarla á disposición do pleno da siguiente. Embargantes, o pleno, por seu superior criterio, acabará o acordo que estima a licencia. Moitas gracias, señor secretario. Abrimos unha tenda de intervencións. O Bloque Nacionalista
Marisa Galego. Bueno, nós xa comentamos con a Xunta de Portavoces que nos parecía correcto, porque era o que recibía o que mantivo. Entonces, pues que nos parece ben, non sei se estaba na primeira porque, bueno, que había dúas, que unha estaba no UTC e outra estaba ao desastre, por exemplo, entonces nos en principio non temos nada que presentar. Penso que hai 4 anos, incluso algún grupo que diga ese baixarse, esa retribución, para mí, en aquel momento, se pode que se manter e incrementarse sobre o precio de consumo. Muchas grazas. El nivel común. Ben, no escrito que antes mencionei, que o grupo presentou o 26 de xulio, relacionado con esta proposta, o grupo me reclama e o fai análogo e da mesma maneira que o fixo por 4 anos, justamente no pleno de organización do comezo da legislatura, entendíamos que a alcaldía tiña que dedicarse única e exclusivamente á función da alcaldía, sin compaxinar, sin alternar esta representación que para nós debe ser das 24 horas do día e dos 365 días do ano. Entendemos que debería ser así e o volvemos a facer, o volvemos a ver como proposta al menos neste punto, non relacionado directamente coa nómina, pero sí como símbolo e como representación do que nos entendemos que debe ser. A alcaldía de Ribadavia merece unha carga de 24 horas e que tenga solo dedicación a isto, porque a situación municipal e a situación do concello entendemos que merece ese esforzo. Buscar outras ocupacións fora da institución municipal cando se sustenta a alcaldía, tenemos que unir o dixemos fai 4 anos e o reiteramos. Ben, moitas grazas. Grupo Socialista. Nós xa dixemos na propia Xunta de Portavoces que o Grupo Socialista vai facer unha oposición dura, sensata, pero a vez con coherencia. E nós, con coherencia co que mantivemos hasta agora, que é que estes dos soldos, ademais, é que a proposta non cambia, basicamente non cambia nin a percepción económica, nin ademais cambia as asignacións das propias educacións, tanto a alcaldía neste caso, como a propia Consellería de Cultura, cousa que nós está claro que tiñamos entón unha boa guía de goberno porque entendíamos que tiña que ser así, que son dúas cousas que teñen que ligadas. E máis, xa dixen a Xunta de Portavoces, eu digo tranquilamente, que non teño ningún problema en dicilo. Este Concello podese permitir pagar esas dúas habitacións perfectamente. E ademais de todo iso, creo que son habitacións, ahora verá o goberno, porque o Grupo Socialista, cando dice que é coherente, o dice porque un que está aquí desde fai moito tempo, como algúns dicen, eu digo que dende o tempo que me colocaron os ciudadanos, pois eu vivi moitas situacións con respecto a estes dos fondos. Moita demagoxia, moitas veces, moitas malas interpretacións ou incluso malas intencións. E nós non o vamos a facer. Nós, dende logo, defendemos o mesmo que defendíamos fai 16 anos. Porque será a casualidade que os soldos son incluso inferiores. E, polo tanto, cando eu digo que este Concello sí que se pode permitir os soldos, sí que se pode permitir. E podese permitir, ademais, incluso que esas retribucións fosen un pouco máis altas. Evidentemente, non se pode despedir ao Partido Socialista que a mellor incrementa esas asignacións. Pero sí que lle quero decir con este goberno que van a ver como as asignacións económicas son xustas e escasas para un concello de máis de 5.000 habitantes. E, por lo tanto, como son xustas e escasas, nós aprobámonos con coherencia. Non nos aprobamos, vámonos a ter, pero non vamos a ser ningún impedimento para que salgan adiante. Ahora, eso sí, tamén decimos unha cousa, e decimos claro, porque nós somos, como digo, vamos a ser sensatos e vamos a ser xustos, coherentes, pero tamén contundentes. Vamos a ser vixiantes tamén, porque unha cousa é que nós creamos que as habitacións tenen que ser xustas e tenen que ser ben pagadas, e que a política hai que pagala e hai que dignificala, e outra cousa é que despois, evidentemente, o cargo que sostenta non se represente como se ten que representar e non se faga o traballo que se ten que facer.
Entón, nós, nese sentido, pois pedimos, ante todo, tamén respeto. E digo isto por unhas cuestións, sabemos que as redes sociais van para todo, pero os concelleiros e as concelleiras temos que ter tamén a veces cuidado porque decimos. É dicir, que 16 anos de atraso e 16 anos de que o pueblo é cada día máis pobre, entende logo, para os grupos socialistas, só podemos decir que iso está fora de toda a realidade. Porque o povo é moito millor nestes 16 anos que pasaron, que o era fai 16 anos, este Concello non está en moitísimo menos ten pois unhas condicións moito peores que tiña anteriormente, máis ben todo o contrario. O Gallá, non sei cando pode acontecer, pero o Gallá, o grupo de goberno que entre, ou o próximo alcalde que entre, se secándose que encontre esa casa como non a encontramos nós. Por lo tanto, nós tamén queremos que nese sentido se nos respete e decimos isto tamén porque queremos ser vixiantes e non nos gustan a veces manifestacións que se fan desde alguna concelleira, desde o grupo de goberno que se fixaron a través das redes sociales, vou decir, pero onde temos que ser, creo, que como menos respetuosos que a dedicación que temos por demais e que tivemos, porque ademais nós o vamos a ser co grupo de goberno na medida en que estes 100 primeiros días xa dixemos que vamos a respetar, pois evidentemente que cheguen, e creo que fomos un exemplo tamén de traspaso de poderes, porque todos os compañeros que quedamos e os que se foron ofrecemos o seu traballo a cargo do propio goberno entrante, cousa que nós non se nos fixo con anterioridade, tamén o teño que decir. De todos os xeitos, volvendo ao punto, nós non vamos a ser impedimento para que hasta dúas habitacións neste Concello, ni muchísimo menos, porque creo que un Concello de 5.000 habitantes como este merece esa habitación e incluso moita máis que seguramente falta. Moitas gracias, Hugo González. Bueno, realmente a nosa proposta vai continuidade co antigo grupo de goberno porque sempre o ano se se recorda a atención apoiando, pero sempre defendimos que xestionar este Concello que merecía e non só merecía, senón que necesitaba as dúas habitacións. En cuanto ás cuantías, pues mantemos o existente, non se aumenta nada. Mismo incluso da asistencia a órganos colexiados. En cuanto á proposta de lei común, realmente, ainda que se sexa cada 24 horas, pues podese compatibilizar en este caso, pues eu creo que non había problema en que o señor alcalde compatibilice a alcaldía con outros, en este caso, na Diputación. En todo caso, si en un momento non pide as súas habitacións, pues obviamente lle tiraríamos das orellas, pero creo que ese non vai a ser o caso. Non queda moito máis que decir. Muchas gracias. Ben, non sei se alguén quer un segundo turno de intervención. Sí. Sí, primeiro común. A mí gustaría saber a resposta do alcalde tamén, porque era unha proposta para a súa alcaldía e un matiz, entendo que iría aportado do goberno, pero nos, bueno, na reunión común non o facíamos en relación ao tempo de dedicación, ao tempo material, cronolóxico. O facemos tamén, e os argumentos son idénticos hace 4 anos. A alcaldía ten que estar representada por unha persoa que pasa de todos e de todas. Si ten un cargo partidista, deixa unha parte dese todos e todas, porque en algún momento vai a ter que defender ese outro posto que é, neste caso, deputado provincial do Partido Popular. O dixemos fai 4 anos e o repetimos. E son exactamente os mesmos argumentos que dice o común e os mesmos argumentos que se antojan no común desde o goberno, idénticos. Simplemente cambian a pegatina da corda do partido, o resto é o mesmo. E para nós, isto sí que é importante, o alcalde ou a alcaldesa, a alcaldía, ten que ser de todos e todas as ribadarienses, non pode ser de parte, non pode ser son partido, non pode compaxinar o cargo con cargos en outras institucións partidistas. De acordo? Este é o argumento principal, evidentemente, ademais da dedicación, que o lógico é que solo se cobra o Concello, o lógico é que solo se dedica o Concello. Estes son os principais argumentos. Desde logo, se é referida a esta proposta de lei común, evidentemente, pues, cambiaríamos o outro, e se non, pues, bueno, igual que no punto anterior, evidentemente non nos poderíamos apoiar. Moitas
sí, evidentemente, estarei, agardaba o turno que me corresponde como alcalde para dar resposta, e eu creo que se parte, dentro do meu punto de vista, con todo o respeto, dun erro de base, porque se falaba de exercer un cargo partidista, e eu son consciente e ademais creo, estou totalmente seguro de que un concelleiro de Ribeiro en Común é concelleiro tamén de toda a Ribadavia, non só o concelleiro de Ribeiro en Común, e o pleno do Concello de Ribadavia representa a toda a Ribadavia, do mesmo xeito que o pleno da Diputación Provincial representa a toda a provincia, e un diputado provincial non é un diputado que representa exclusivamente os votantes do PP, nin os votantes do PSOE, nin os votantes de calquer outro partido representado na institución provincial, porque as administracións públicas non son dos partidos, son das persoas. Entonces, os representantes públicos, unha vez que xuramos ou prometemos o noso cargo como representante da ciudadanía, estamos para representar a todos e a todas, non, desde logo, a ningún partido. A vostede elixiu o seu partido. Aí está a base que vostede. Creo que estaba un uso da palabra. Entón, unha vez feito este matiz, nós non partimos da premisa de que existan institucións partidistas, partimos da premisa de que neste país, afortunadamente, existen institucións democráticas e, nese sentido, nós, como defensores das institucións democráticas, creemos que non supón ningún problema, sino todo o contrario, o feito de que o alcalde de Ribadavia ou calquer outro concelleiro do Concello de Ribadavia está representado na Diputación Provincial ou en calquer outra administración ou institución democrática, porque ademais estamos certos de que calquera dos que estamos aquí sentados como representantes dos veciños e veciñas de Ribadavia, se estivésemos exercendo a nosa responsabilidade en calquera outra administración, estaríamos defendendo tamén os intereses dos veciños e veciñas de Ribadavia. Por lo tanto, creemos que pode ser incluso positivo para o noso Concello que exista a representación de calquera un dos partidos políticos ou de calquera un dos concelleiros que está aquí sentado en calquera outra institución democrática. Dito isto, tamén cabería a posibilidade de facer outra análise, pero non me quero estender moito, porque ao mellor, se non houvese ninguén deste Concello representado noutra institución, neste caso de Educación Provincial, se nos diría ou se nos podría acusar de que somos irrelevantes dentro da política provincial por non ter unha representación nunha institución como a Deputación. Nos entendemos todos os argumentos, a discusión política, entendemos que é positiva e enriquecedora, e nese sentido agradecemos todas as opinións, pero dende logo temos un criterio. O noso criterio é claro e entendemos que non é un problema, sino unha ventaxa que haya representantes públicos da Ribadavia en outras administracións e, por lo tanto, non vemos ningún problema. Evidentemente, vamos a pasar, por lo tanto, a votación da proposta da alcaldía. Para a cal pido votos a favor, 5 votos a favor, votos en contra, 3 votos en contra, abstencións, 5 abstencións. Queda, polo tanto, aprobada a proposta. Debatimos a continuación o seguinte punto na orde do día, que quero, antes de iniciar o debate ou o plantexamento deste punto, facer unha matización respecto da convocatoria que non aparece debido a CEBIN. Na Xunta de Portavoces faláramos da dúbida de si estaba todavía vigente e en funcionamento a CEBIN. Podemos comprobar que sí continúa en funcionamento, por lo tanto se inclúe tamén a proposta para CEBIN, que era que se había marcado na Xunta de Portavoces, que era que estivéssemos representados, en este caso, por la concelleira que ten competencias no eido de vitivinicultura, que é Mariluz Expósito Pérez. Pero, bueno, en todo caso non aparecía recollido na orde do día e quería facer esta corrección en voce. E, sin máis, prego ao señor secretario que lea a proposta. Ocasina, alcalde presidente do Concello de Ribadavia, ten a honra de propoñer ao pleno que acabe de acordo no nomeamento de representantes deste Concello de caso de Fundación Vida Balnearia de Concello. Alcalde membro nada, un representante do Partido Popular, un representante do PSOE, un representante de Ribeiro en Común que rotaría a concelleira do Bloque Nacionalista Galego. A concelleira do Bloque Nacionalista Galego pode asistir a reunións con voces en voz. Consellos escolares, IES Ribeiro, dona Yolanda Gómez Gómez, IES Adreme, Yolanda Gómez Gómez, CPI Tomás de Lemos, Yolanda Gómez Gómez, CRA Mencer, Yolanda Gómez Gómez, Asociación Rutas do Viño, dona Mariluz Expósito Pérez, Mancomunidade Turística dos Concellos de Carballiño, Ribadavia, Alegre e Bourás, alcalde, un representante do PSOE, un representante de Ribeiro en Común que rotaría coa concelleira do BNG un ano de legislatura. Fundación Masito, Nosa Señora dos Santos, membro nazo, alcalde de Ribadavia. Dona Clara Rueda Soto, un representante do PSOE, un representante de Ribeiro en Común, dona María Teresa Rodríguez Esteve, Bloque Nacionalista Galego. A CEDIR, dona Mariluz Expósito Pérez. Escola Infantil da Galiña Azul, alcalde e dona Yolanda Gómez Gómez.
señor secretario, abrimos un turno de intervención por si queremos grupos, el Bloque Nacionalista Galego. Vale, gracias. Bueno, outro día xa falamos en o grupo de na Xunta de Portavoces, perdón, que a nos gustaría estar presente en todas as creo que Brais quedara de intercambiar con nos unhas propostas, porque non sei se hai que cambiar os estatutos para que se sexa ou algo parecido, pero a nos parecenos que debemos estar na fundación como na comunidade turística e na fundación asilo, non sei se na Los Ángeles e todo. Ele creo que propuxo que unha alternancia, se mal non recordo, que creo que propuxo unha alternancia. Evidentemente, a eles corresponderían de 3 anos e a nos 1. Polo que eu sei, creo que decía o penúltimo ano. Eu non atopo moito sentido a eso do penúltimo, que eu penso que teria que ser o primeiro, incluso intercambiándonos tanto no balneario como na navegación, ou o último, porque metelo así no medio parece que rompe un pouco. Penso, é o que me parece, en relación a eso. Eso, que nos gustaría estar presentes, creo que tamén hemos participado, sobre todo na Fundación Balneario de Xinillo, que hemos estado aí sempre atentos, escutando esas cousas que teñen aí os vecinos, que parece que están sempre pedindo, pero non queren aceptar moitas cousas. Tanto as construccións escolares, Yolanda, que nos estará encargada, se pido, por favor, que estés atenta e que intentes acudir a todos os que poidas, porque ano pasado sabes que hubo bastantes problemas dentro do IES e que se intentaron solucionar, pero bueno, creo que é moi importante a todos, pero asistir aos consellos escolares para despois tamén transmitirnos e informarnos do que está pasando, vale? Nada máis, bueno, seguindo en un principio, se seguimos funcionamento con os papeles, que sabes que non, por a miña parte, pero nada máis. Ben, moitas gracias. Ribeiro Común. Sí, moitas gracias. Ben, como decía a portavoz da Unidad, Ribeiro Común, despois da Xunta de Portavoces, na que participamos todos e todas, o 26 tamén fixo esa achega, falábamos, como se acordou, que na Fundación Vila Balneario a día de hoxe só podía haber solo 3 representantes partidarios e nos entendíamos, bueno, que era un consenso generalizado, por lo menos así entendido o Grupo Común, de que se puxéramos mecanismos o antes posible para que todos os representantes ou todos os grupos minoritarios tuvieran representación na Fundación Vila Balneario. Eso igual tarda, é obvio. O que sí pedimos é diligencia para que eso se resolva o antes posible. E da mesma maneira que o decíamos no primer punto, de que hai que buscar a proporcionalidade deste plenario, desta corporación, que en plural nos entendíamos e faremos esa proposta, nos parecía de recibo alternarnos nós, o ser o terceiro grupo, por así decirlo, na representación por unidade, e nos parecía lógico. O propusemos o penúltimo, se agora non lle vale, pois nós non hai problema e queda como se facía sempre o último ano, non hai problema pola nosa parte. Ben, moitas gracias. Grupo Socialista. Sí, nós, bueno, si entendo que os nomes os podemos pasar, porque decía o señor secretario e o señor interventor que os pasaron despois, non hai ningún problema, dos representantes que vai ter o Grupo Socialista, por lo tanto, para nós a composición está ben. Nós sí creemos, ademais, non solamente creemos, sino que defendimos no seu momento cando a corporación ainda era máis plural, no sentido de que había 3 grupos que, si podíamos entenderlo así, non tiñan grupo propio, e por tanto tenían que pasar a un grupo mixto, e creo que nese momento o Grupo Socialista foi tan generoso de deixar que cada un tuvera a súa propia voz. Por lo tanto, nos parece ben ahora que o BNG entre, non faltaría máis, e independentemente de que se faga a diligencia oportuna para cambiar os estatutos e demais, que xa sabemos que é complexo, pois tamén é verdade que nós non temos inconveniente que o BNG este presente con voz, si non pode ser con voto, porque os estatutos non o permiten, pero creo que moitas veces o que se debate neses órganos é máis a largo
do que propiamente hai que votar despois. Eu creo que as cousas que son de sentido común non teñen por que causar ningún problema. Por lo tanto, para nós que este legal xa defendimos anteriormente, vamos a defender. Con respecto ao reparto que se fai, bueno, é continuidade máis ou menos o que se viña facendo, e, por lo tanto, nós non vamos a poner impedimentos tamén para que salga bien. Ben, moitas gracias. O Grupo Popular? Naturalmente, como falamos sobre el portavoz, pues tamén estamos de acordo en modificar os estatutos para que se poda incluir a conselleira do BNG, que eso faremos na poder ser unha fundación, pero mentres, claro, pode asistir sempre que o considere oportuno desde o principio, con voz, pero sin voz, o sea, que por eso non hai problema en ningún momento. Ben, moitas gracias. Sí, efectivamente, a proposta se inclúe esa presenza permanente do BNG representado no grupo, e despois, bueno, como se sinalaba, aquí o que estamos facendo é aprobar a Constitución e composición da presidencia dos órganos colexiados. Unha vez aprobada, será cando cada un dos grupos, a través de escrito dirixido á alcaldía, designe os membros representantes de cada un destos órganos en función das cotas que son asignadas para a aprobación deste acordo. Sen máis, pasamos á votación da proposta para calquilo votos a favor. 6 votos a favor, votos en contra, non hai, abstencións, 7 abstencións, queda, por tanto, aprobada a proposta. Ben, pasamos agora ao seguinte punto, que é dar conta das resolucións da alcaldía sobre nomeamentos de tenentes de alcalde, delegacións a concelleiros, membros da Xunta de Goberno Local e delegación de competencias da alcaldía na Xunta de Goberno Local. Entendo que teñen coñecemento todos os grupos municipais de cales son estas delegacións de competencias e demais. Si non, se para necesario se les faría explicar, pero está comunicado con os grupos. Ben, pues, por lo tanto, como dar conta, pasamos ao seguinte punto, que neste caso é dar conta tamén da constitución de grupos municipais e nomeamento de voceiros. Xa foron dirixidos por todos os grupos municipais a alcaldía a composición dos mesmos por asignación dos voceiros. Non sei se neste caso, pois, están constituídos 4 grupos municipais, o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego, no cual a súa voceira é María Teresa Rodríguez Estevez, o Grupo Municipal do Goberno en Común, con voceiro titular Brais Fidalgo Martínez, primeiro suplente Paula Rodríguez Domínguez e segundo suplente Enrique Rodríguez Arejos, o Grupo Municipal do Partido Socialista, voceiro titular do José Ignacio Gómez Pérez, primeiro suplente Dona Cristina Otero Alonso, segundo suplente Don Manuel Vázquez López, terceiro suplente Dona Noelia Rodríguez Travieso, e o Grupo Municipal do Partido Popular, voceiro titular Dona Mariluz Expósito Pérez e voceiro suplente Miguel García Domínguez. Sen máis, esgotada